Ola, eu son Diego Soaje e teño 11 anos. Hoxe vou falar de Mortiña. Está escrito e ilustrado por Bárbara Cartini. Os personaxes son Mortiña cunha nena zombi, súa tía defuntiña e o seu can tristeiro. Trata sobre Mortiña, que vive en vida decadente, coa súa tía defuntiña e o seu can tristeiro. Mortiña quere ter amigos, pero a súa tía non lle deixa porque di que pode asustar a xente. Un día ten unha oportunidade. É a festa de Halloween. Mortiña non lle fai falta disfrazarse. Entón, vai á festa, pero os nenos a descobren. Cando lin, gustoume moito e fíxome moita gracia. Recoméndovos moito este libro e non esquezades darlle a like.